Estamos no tempo da poda e iso encherá de vida as ribeiras de novo nas vindeiras semanas. Tarefa fundamental, ás veces moi persoal, pero sen dúbida básica e cada vez máis profesionalizada. A Ruta do Viño da Ribeira Sacra divulga estes días un evento arredor desta acción para reforzar as competencias de viticultores neste eido e tamén difundir a cultura do viño. Trátase do curso El arte de la poda, que terá lugar o 3 de febreiro. A xornada consistirá na visita a un viñedo da Ribeira Sacra onde se explicarán as características de cada variedade. Despois falarase concretamente das técnicas da poda cun experto da adega que despois amosará o proceso de vinificación para rematar cunha degustación de produtos típicos galegos maridados con viños da devandita adega. Poden acompañar nenos con prezos especiais neste caso. É importante facer reserva previa a través do teléfono 698 167 991 ou do correo electrónico rutavino@ribeirasacra.org, xa que as prazas son limitadas. O punto de saída será o Parque dos Condes en Monforte de Lemos.